Pois moi boa tarde, moitas grazas por acompañarnos e acudir a chamada da Fundación Vicente Risco, que a verdade é que moi de agradecer porque temos un ritmo de actividades bastante importante e difícil de seguir. É hoxe un placer contarmos coa presenza de Camiño Noia de Xosé María Gómez Clemente para presentarnos un libro que ten todo o que ver con Vicente Risco, a colección fraseolóxica de Vicente Risco, por lo tanto, sempre nos agrada e nos alegra a promoción de todo tipo de actividades de carácter cultural e distintas manifestacións, tanto artísticas, no seu sentido máis amplo, seguindo a vocación de don Vicente Risco, pois hoxe ainda máis, porque lóxicamente a primeira función da Fundación é manter vivo o legado de quen lle dá o nome, tanto de Vicente Risco como do seu fillo Antón. E, nese sentido, é un placer poder presentar aquí este libro, como outros os que acto se adiou por mor da pandemia, pero hoxe finalmente telo aquí. Entón, intervirá primeiro Xosé María Gómez Clemente, que é o responsable da edición, e que son, lóxicamente, os protagonistas e que ten que falar, e a continuación Camiño Noia, que é unha persoa moi querida na Fundación Vicente Risco e moi vinculada con ela, porque até hai moi pouco e durante moito tempo foi padroeira desta fundación. Por lo tanto, é un placer recibirvos na vosa casa e esperemos que haxa moitas máis ocasións con, ademais, excusas tan maravillosas como esta. Por lo tanto, quedades na súa compaña para escoitar a súa voz e moitísimas gracias. Ben, pois continuo eu co acto. Primeiro que vos teño que agradecer o feito de estardes aquí para a presentación dunha obra, como acaba de dicir a presidenta da Fundación, moi importante na obra de Vicente Risco, porque coido que salienta unha faceta, un traballo que María non está agochado, porque todos sabemos que Vicente Risco dedicou moito tempo o seu traballo á etnografía. Non coñecíamos realmente unha colección deste tamaño, desta importancia, que fora feita da súa man. É un placer estar aquí na casa que foi da súa familia e agora a casa da Fundación que tanto fai pola divulgación da obra do noso autor. Ben, o primeiro que vos teño que comentar é que nós temos agora este libro, pois non sei se realmente grazas a unha casualidade, non o sei moi ben, pero polo que eu sei, Camiño foi quen me comentou, isto foi un material que se atopou na casa de Ourense de don Vicente e que estaba arrombado de algún xeito, sen moita orde, e que acabou sendo valorado e recuperado. A Fundación hai moitos anos fixo, digamos, unha numeración do material e tamén presentou unha base de datos completa, con refrás que eu utilicei despois na miña edición. Que material se presentaba ou tiñamos cando se recuperou, existía? Pois, en primeiro lugar, había unha colección moi grande do que eu chamei papeletas. De feito, son papeletas, anaquiños de papel, onde don Vicente ia apuntando refráns, locucións, outro tipo de unidades, incluso adiviñas, que ia recollendo tanto de compilacións anteriores, que xa estaban feitas. Por exemplo, ten unha importancia moi salientable a recollida, a papelitización que fai Risco da compilación fraseolóxica de Saco e Arce no século XIX na súa gramática, un material previo, compilado en varias publicacións, pero tamén é que é moi importante material que foi recollendo de informantes, de diversos informantes, non só da provincia de Ourense principalmente, senón tamén de outras zonas de Galicia, menos. Entón, en primeiro lugar, temos unha parte moi importante da colección fraseolóxica recollida
en anacos de papel. Outra parte menos salientable en número estaba recollida en follas mecanografadas. Mecanografadas nun estado, é unha mágoa non trouxe, pero é unha mágoa que non o poidades ver, follas mecanografadas, incluso reaproveitadas, con texto pola outra beira da folla, etc., onde aparecían tamén, basicamente, refráns e outras unidades. E despois, que isto é moi importante, tamén, no material que se recolleu na casa de Ourense, aparecían dous cadernos, un chamado Refráns de Lobeira, non lle chamei eu así, senón que xa estaba ali catalogado, Refráns de Lobeira, de 30 páxinas, onde aparecían, máis ou menos, uns 300 refráns, varias locucións, etc. E outro caderno aparte, dunhas 11 páxinas, onde se recollían sobre todo refráns, pero tamén locucións. Entón, por unha parte, hai un material que implica un afán compilador do autor, e logo está este material de refráns e ditos de Lobeira que eu editei conxuntamente. Ben, aparte disto, tamén había un caderniño moi pequeno que se chamou, que tiña o nome de Adiviñas de Lobeira. Este material non foi editado, quizás á espera de que máis adiante a Fundación poida facelo, a mellor cun interese máis escolar ou algo así. As adiviñas, ademais, na teoría fraseolóxica non son consideradas como parte da fraseoloxía, están á parte, por non respetar unha serie de condicións lingüísticas. Estas sí que non foron editadas. Ben, que implica este material? Pois, despois de traballar moito tempo con el, pensamos que é un material que reflectía a intención de don Vicente de facer unha gran compilación ou unha compilación importante de material fraseolóxico galego. Primeiro, por o feito de ir ás fontes xa publicadas, vou recoller o que está publicado. E despois, dunha maneira moito máis importante, polo feito de ter este afán de traballo de campo, de ir recollendo, na medida das súas posibilidades, refráns, locucións, fórmulas, que algúns informantes lle ian dando. A ver, esta posible hipotética publicación, claro, non chegou a ramo, porque evidentemente o material estaba como estaba e só agora acaba publicado. Pero eu penso que é moi importante porque conecta ou dalle máis forza a toda a faceta etnográfica ou labor etnográfico que fixo Vicente Risco, que foi moi salientante. Ademais, o interese pola fraseoloxía galega non é algo que chegue dunha maneira, unha etapa xerodia da súa vida, ni moito menos. El xa dende os anos 20, na revista Nós, tivo un interese especial en ir recollendo ou darlle voz a xente que recollía fraseoloxía galega. Eu entendo que basicamente isto está tamén moi conectado coa súa concepción de Galicia, coa súa teoría do nacionalismo. A fraseoloxía entendida como a alma do povo. Esta é unha concepción un pouco idealista tamén da fraseoloxía, pero realmente ten algunha base tamén. É dicir, como a fraseoloxía recolle a vida material e espiritual dun determinado povo. A fraseoloxía galega, a que está recollida neste libro tamén, recolle esa realidade espiritual, cultural, social, política, religiosa do povo galego. Pero tamén é moi interesante calquera fraseoloxía galega tamén polo feito de que hai moita conexión entre as fraseoloxías das linguas europeas. Partimos dunha base cultural moi semellante, o cristianismo está na base de moita fraseoloxía, a cultura greco-latina, evidentemente, e, sobre todo, o feito de partirmos dunha cultura de base rural, toda Europa, a nosa cultura rural, todo o mundo ten unha cultura de base rural.
pero hai moita semellanza entre a... Entón, quizáis primeira idea, o interese moi claro de Vicente Risco por facer esta combinación da fraseoloxía galega unida ao seu interese pola etnografía. Ben, que fixen na edición que podedes ver no libro? Bueno, pois en primeiro lugar, é moi evidente, é unha aproximación filolóxica ao material que eu recibín. Primeiro foi unha lectura, unha revisión de lectura e unha edición de todas as unidades, e tamén o que fixen, cunha perspectiva lingüística, foi, digamos, xebrar o tipo de unidades. Separei os refráns do que eran locucións, do que eran fórmulas. Un refrán é un texto completo, unha locución é unha parte dun texto que se actualiza noutro texto, unha fórmula responde tamén a unhas condicións sintácticas dun texto. Son unidades que na teoría fraseolóxica máis difundida se separan sempre en calquera edición. Eu fixen isto para presentar as unidades con criterio tipolóxico, de clasificación. Tamén o que fixen, porque isto é moi importante no material recollido, foi agrupar as variantes. Había moitas unidades en total, non dixen o número, refráns, hai uns 1791 máis 333 variantes, locucións hai 92 máis 5 variantes, fórmulas hai sobre 100, non apuntei as variantes, sobre 100. Eu agrupei as variantes porque había repeticións e pequenas variacións entre unidades. Entón presentei cada variante, cada conxunto de variantes agrupados para podermolas localizar. Por exemplo, moi rapidamente, marzo, refráns meteorolóxicos. Marzo marzán, pola mañá cada de rosas, pola noite cada de can, ou marzo marzán, pola mañá enxamea, colmea, pola tarde morra a ovella, marzo marzán, a mañá cara de can, mediodía enxamea, colmea, meia-noite morra a ovella, etc. Hai 5, 6, 7 variantes deste refrán e de moitos outros. Así que outra cuestión importante foi a agrupación de variantes. E por último, o traballo que quizáis me levou máis tempo e do cal pode estar máis ou menos satisfeito, é a clasificación temática. O material que se recuperou era un material que estaba completamente desordenado, non había unha clasificación temática. Nas papeletas de Risco tampouco había ningún tipo de adscripción a un campo temático determinado. Simplemente nas papeletas aparecía o refrán, a locución, en algúns casos, non en todos, a adscripción a un lugar, Maside, Allariz, o que fose, e en algúns casos, poucos, o nome do informante, pero nunca unha clasificación temática. Entón, claro, toda a clasificación ideolóxica do refraneiro, basicamente, as locucións clasifícanse pola clase de palabra ao que equivale, se son verbais, se son adxectivas, etc. Iso non ten moito problema. Pero o refraneiro, toda a clasificación do refraneiro parte, claro, dunha interpretación que se chama estándar, unha interpretación que leva a que cada falante poida, de algún xeito, atribuirlle un valor metafórico secundario ao refrán, aparte dunha lectura directa. Entón, houve unha cantidad de refráns que realmente foron difíciles de clasificar. Non tiveron ningún problema os moitos refráns de tipo meteorolóxico, que se refiren ao paso, ao tempo meteorolóxico, e tampouco houve demasiado problema na clasificación dos refráns que se refiren ao ciclo do ano, o ciclo das colleitas, digamos así. En xaneiro planta o teu galleiro, a mera no San Xoán tolle o viño e non dá pan. Que non hai moita dúbida. Pero, por exemplo, há un exemplo de clasificación que eu fixen que podría ser interpretada de outro xeito. O moi coñecido refrán abogado novo, xustiza polas silveiras. Pois eu puxeno referido á xuventude, referido á inexperiencia da
certa persoa no seu oficio ou na súa vida. Pero evidentemente tamén se podría poñer como falta de xuizo, sensatez, ou tamén, non sei, nun feixe dos dedicados á xustiza, evidentemente. Outro exemplo posible de clasificación variada: ao vello do pobre non mai ou morre. Eu podría ir nun apartado de animais moi xeral, referidos a animais, pero puxeno máis ben nun apartado de economía referido á mala sorte que ten o pobre. Cando lle pode tirar ao pobre rendemento ao vello porque veñen os pastos novos despois das chuvias despois da calor e a chuvia de primavera, nese momento morre. A mala sorte. Ou isto outro, xa non digo máis. A leña, canto máis seca, máis arde, pode ser interpretado simplemente como unha interpretación literal, como un significado literal. É moi evidente que a leña seca arde. Pero eu preferín poñelo, pode estar aberto a críticas, referido ao feito de considerarse na cultura galega, non só únicamente na cultura galega, a vellez como unha etapa así tamén de rexurdimento. O moi coñecido refrán, que seguro que oístes, de vello gaiteiro. Os vellos parece que remanecen, entón puxen a leña seca, canto máis seca, máis arde. Hai moitísimos temas. Eu, por exemplo, puxen tamén un grande espazo para meter todo o que ten que ver, que é moi importante na fraseoloxía, no refraneiro, todo o que ten que ver coa comunidade, porque o refraneiro, como sabedes, reflicte ideoloxías, critica a ideoloxía. Por exemplo, aquí, neste libro, no Materia de Risco, no refraneo en xeral, hai unha grande desconfianza da Igrexa, do poder en xeral, coa autoridade e a Inquisición chitón. Ten un refrán moi bello. A Inquisición desapareceu a principios do século XIX. Entón, puxen, por exemplo, para a comunidade, arden os cangos quen temos nos seles, para reflectir a idea de que, o mal da comunidade tamén pode ser do algún xeito beneficio propio. Ou tal terra andar, tal pan manxar, é dicir, o feito de nos axeitarmos aos costumes dunha determinada sociedade. Tal terra andar, tal pan manxar. Ou máis vale na casa ser que na festa mal parecer. Todo o que ten que ver coa proxección social e a apariencia de calquera persoa. Ben, hai un apartado tamén moi grande de animais, características de animais. Moi interesante o refraneo sobre os animais en risco, en xeral, polo feito de que os animais recollen as características dos humanos. É unha metaforización dos costumes dos animais que se aplican ao humano. O boi solto de seu se lambe, enroingando pouco hai que escoller. Podo referirme ao gando e tamén ás persoas. Nace o corvo na pena e tira a prela, ou a porco gordo untarle o rabo. Isto, quizás se utilice máis con persoas que con porcos. Ou pan encetado, que este sempre me gustou moito, non de entorno. Primeiro, unha lectura literal é que cando comezas encetas un pan, evidentemente está encetado, pero isto ten que ver tamén moito coas consecuencias das accións. Un pan encetado non ten entorno. Ben, que máis fixen, e xa vou rematando, porque o tempo vai pasando tamén. Primeiro, a parte do que vos xa contei, de facer unha lectura, de facer unha clasificación temática, de agrupar variantes, tamén o que fixen, iso tamén un labor filolóxico normal, foi actualizar a ortografía do texto. A ortografía é unha ortografía que reflicte unha etapa prenormativa, evidentemente. Non hai ningún misterio con isto.
Respetei totalmente o léxico, respetei todas as características morfolóxicas do galego de Ourense, isto había que facelo así, non hai outra forma de facelo, pero, por exemplo, actualicei a ortografía, o que, non sei, se a boda nen a bautizado non vai a sen ser chamado, pois é un boda con V, non boda con B, como parecía no material, Entón, nada, respectei a morfoloxía, o único que actualicei foi a ortografía, tamén respectei os encontros vocálicos na frase, para reflectir un pouco a pronuncia normal na fala de todo este refraneiro. Ben, o material, que importancia ten este material? Fixen un traballo de comprobación de todas as unidades, en material xa publicado. Bueno, e ao final atopei que había unhas 500 das 2000 e pico que ten o conxunto do material recuperado. Unhas 509, coido lembrar, non estaban recollidas noutras compilacións. E isto é moi importante, bueno, puideme enganar, é dicir, alguna máis está recollida, pero, bueno, fixen, creo que unha pescuda suficientemente ampla como para poder afirmar, sen enganarme moito, que hai 509, 10 unidades que non están recollidas noutras compilacións. Bueno, isto quizáis puidera afirmar dunha maneira máis axeitada e afinada Xesús Ferro co seu proxecto de tesouro fraseolóxico galego. E isto é moi importante, estas 500, porque realmente penso que a compilación de Vicente Risco achega un material importante para o conxunto da fraseoloxía galega. Non é simplemente unha recollida de material xa publicado ou de cousas que todo o mundo coñece de outro xeito. Esa comprobación que fixen para chegar a esta idea de que hai unhas 500 unidades que non están recollidas noutros lugares, deron lugar ás 1264 notas que aparecen no texto onde se vai poñendo o lugar onde a unidade está recollida, noutra compilación. Bueno, e xa para rematar, eu creo que é importante, moi importante, o feito de recuperarmos o traballo de Vicente Risco no eido da fraseoloxía, como xa dixen ao principio. Porque, ademais, este material fraseolóxico para min é fundamental, para min é fundamental na definición do noso xeito de ser, da nosa forma de ser, do noso ser galego, se podésemos dicir así. Un material que está ameazado de desaparición. Sabedes que a competencia fraseolóxica é moi difícil de acadar. E, como di Ferro Rival, tamén é a competencia maior que unha persoa pode acadar no dominio dunha lingua. Eu que dou fraseoloxía nas miñas clases na universidade, vexo o interese que ten o alumnado por coñecer a fraseoloxía galega, pero tamén vexo a dificultade que ten para aprender, porque hai referentes que cambiaron, entón hai que actualizalos, hai cousas que xa realmente non se poden, digamos, axeitar, actualizar no mundo moderno, e é difícil, pero para min é fundamental. Inda que lle dediquei tempo, como me sabe, moito tempo, pois realmente foi un placer traballar con este tesouro fraseolóxico que Vicente Risco nos legou e que afortunadamente se salvou e que podemos ter agora nas nosas mans. E nada máis, moitísimas gracias. Ben, eu, porque estou aquí en primeiro lugar, porque non fixen o libro, e non presentei o que o fixo. Bueno, supoño que Celia que me chamou, pois porque sabe que sí, que estuve bastante implicada neste libro. Como antes dixo, pois fun das socias
dos membros fundadores do Padroado, por empeño de Antón Risco, pobriño, que enseguida nos deixou. El baleirara como puido, porque non vivía aquí, como sabedes, pois si viña de vez en cando, e tuvo que baleirar a casa de Ourense moi apresa. Non é que el descoñecese o que facía o pai, nin nada diso, que tamén era filólogo, pero tuvo que desfacerse de todo rápido. Entón, colleu unhas bolsas de basura e todo o papeleo, todos as folliñas, papeletas, chamalle Xosé María, eran fichas, desas que se facía antes, cando non había ordenadores, non? E logo, o que dixo, papeletas de que dunha cafetería ou de algo que apuntaba refráns. Meteunas todas en bolsas do lixo e acumulounas aquí, que, bueno, Antonio ben sabe como estaba isto cando collemos a casa, non? Aquí isto era un mundo de porquería e todo moi logo. Bueno, eso foi das últimas cousas que se empezaron a recuperar. Primeiro a biblioteca, logo a parte de arriba, todo eso, e finalmente encontrouse todo ese material, esas bolsas, que os bolseiros e Luís Martínez Risco, o secretario daquela, pois abriu e dixo, pero estos son refráns, que interesante. E como había algo de diñeiro para os bolseiros, pois fixeron toda esa transcripción, fotografaron cada unha das fichas, foi un traballo moi bo. E cando tiñan iso feito, pois nunha das xuntanzas do Padroado, a quen lle podemos dar este traballo, isto, para que o faga. Bueno, pois eu como era compañeira de Xosé María, sabía que se interesaba, que estaba dando clase deso, pois dixen, pois Xosé María, axudicaba. Pois xa ganei na primeira, sin problema, e dende aí, pois, el tiña moito traballo, tuvo nese momento tamén problemas familiares, coa nai e así, e tardou varios anos, pero eu estuve sempre, veña, vamos. Veña, como non tal, pois mira, e Risco, a verdade, que con moita paciencia, Luís sempre con moita paciencia, non te preocupes, se non vai para este ano, porque iba sempre todos os anos como un gasto no orzamento, pero non acababa de vir. E así foron pasando os anos hasta que por fin vimos o libro publicado e moi ben, creo que é unha obra moi interesante. Eso foi un pouco a prehistoria do libro. Xa Xosé María dixo que Risco estaba moi interesado por a etnografía. Entón eu, que non son especialista ni sei moito de refráns, pero sei de contos, sei algo de contos. Teño traballado un pouco no aspecto de Risco como na narrativa oral. El era un entusiasta do popular, do mundo rural, e no ano, como sabedes, estudiou Magisterio en Madrid entre os anos 1913 e 1916. E logo asistiu, ali había un seminario especial sobre antropoloxía dun dos antropólogos, profesores de antropoloxía nese momento máis importantes, que era Luís de Ollos. E ele asistiu. Entón, aí, nesa xuventude, por eso decía Xosé María que ten interese desde a xuventude, aprendeu os rudimentos da etnografía, do que se estaba a facer, do que Luís de Ollos, que sabía francés, pero non inglés, sabía do que estaban facendo en Francia, máis ou menos ali, el colleu a base, e parece que lle interesaba moito aquel seminario por algunhas cousas que comentaron despois. Chegou a Ourense, xa como profesor, na Escola de Magisterio de Ourense, no ano 17,
aí parece olvidarse xa de etnografía, porque xa se entusiasma pola estética, pola arte, nas súas formas así máis diversas, e é cando con Noguerol se fan a centuria, e xa se dedica máis a outros ámbitos. Pero todo son casualidades na vida, así como o nacimento do libro e todo iso tamén para Risco. Veu o Cambó que traía o Losada e pois Vicente Risco e o seu amigo Otero van a conocelo, reciben as instruccións que traen do nacionalismo catalán e convértese ao nacionalismo. Nesa conversión ao nacionalismo, entonces relee, se non nos lera xa, pois os mestres, a Murguía sobre todo, entusiasmase pois coa obra de Murguía e con Galicia, un país celta, diferente de todo o demais. Xa lle chegaran tamén a Risco todas as ideas de Herder, de que a base dos povos está na raíz da súa literatura, entendendo por literatura pois todo o que se refire a fala, as expresións de fraseolóxicas, os contos, as cantigas, todo eso pois é o primisenio e o que caracteriza a un pobo. E con esa base pois empezou outra vez a darlle voltas. No seu libro da teoría do nacionalismo fala da etnografía como un estudio básico para asentar esa teoría, nun artigo que despois publica na revista Nós. Xa en Nós, pois non me vou alongar moito porque todo isto xa o sabedes. Isto vai unido tamén como en Risco a raza, que somos unha raza distinta. Das primeiras verbas que inician a andaina de Nós en 1920, temos unha fe cega absoluta e inquebrantável na vitalidade e no xenio da nosa raza, e máis na eficacia do noso esforzo para levala ao cumprimento do seu fado glorioso. Nós a ser a representación do mundo da personalidade galega na súa ansia de se afirmare como valor universal, autóctono, diferenciado, dentro ou fora da terra. Nós a ser a afirmación para sempre do verdadeiro ser de Galicia, do ensebrismo no que ela ten, debe e quere persistir. O ensebrismo é a nosa originalidade específica, a nosa capacidade de creación, o noso autónomo dinamismo mental. É dicir, que nós, non sei se o vin lido en algún sitio, pero cheguei a convicción deso, comparando a nosa terra. Pensade que no ano 20 había a nosa terra. Risco estaba moi implicado tamén na nosa terra, ainda os problemas que tuveron entre a dirección, pero bueno, estaba moi implicado. Por que nace Nós? Bueno, quería este grupo, sobre todo Ourensán, proxectar a cultura galega cara a Europa. Pero unha dimensión fundamental, e está aquí nestas palabras, é rescatar o que é o cerne da nosa nación, da raza, que está no pobo e que non está recollido. Evidentemente, a ninguén, porque Risco teorizaba, e unha das cousas que eu sempre te boto en cara, non? Que, por exemplo, decía, na nosa Galiza as mulleres son uns xenios cantando as cantigas e contando contos. Non hai ningunha muller en Galicia que non saiba contos, di na súa historia, máis ou menos, con outras palabras, non? Na historia de Galicia que ten. E por que non o recolles? Por que non recolleu os contos que eso estaban facendo en toda Europa? Os franceses, os bretóns, estaban recolectando contos da xente directamente, despois do éxito dos irmáns Grimm, en 1912, toda Europa culta se puso a recolectar contos. El di que había aquí contos
pero non nos dixen 1900, en 1812, cando os irmáns Grimm publican a primeira colección. Bueno, pois a partir de aí, todo o século XIX será un fervideiro de contos, cantigas, tamén fraseoloxía, pero sobre todo os contos. Bueno, pois non lle interesaron os contos, pero pois quedou aí. Que pasa en Risco? Risco, entón, quere seguir esa idea teorizada por Murguía. Está evidente na revista Nós, non? Xa nos primeiros números crea o arquivo de cultura popular, que consiste, que ademais eran casi todos os números hasta que chega un momento en que desaparece durante outros números, que consistía en publicar cantigas, refráns, adiviñas, toda esta literatura popular que lle traía amigos, que el recollía nas súas folliñas, é dicir, que pon, entre outras finalidades, pero pon a revista Nós ao servizo da literatura, da fraseoloxía popular. Por que non hai máis contos? Porque eu fixen unhas calas, hai moitos refráns, frases, adiviñas, cantigas. Por que non hai máis contos? Bueno, claro, iso hai que teorizalo. Hai algúns contos, pero son todos contos moi relacionados coas crenzas populares. Eso, os folcloristas distinguen entre o que é un conto, que son universais, e o que son as crenzas populares, non? Ou as lendas, que non vos vou explicar agora. Pero Don Risco estaba un pouco mediatizado por esa idea de que, sí, queremos os contos, pero contos que sexan daqui, creados por nós, as crenzas, e chistes, tamén chistes que eran moi realistas e que podían ser solo galegos. Pero outro tipo de contos, por exemplo, os contos de maxia, os contos maravillosos, que na súa época debían ser moitísimos, non lle interesaban porque posiblemente coincidían cos dos irmáns Grimm, cos de outros, e el pensaba que nos chegaban a través da cultura escrita, e iso non lle interesaba. Ben, solo non me vou a estender moito, solo decir que sí, que toda a revista Nós está chea de literatura oral, sobre todo de refráns e de artigos de fraguas, de cuevillas, de toda a xente que publicaba ali sobre a escrita e a fraseoloxía que decía o pobo. A parte, bueno, da arqueoloxía, que tamén lle dedicaron moito interese, e logo, pois, a literatura como unha proxección cara a Europa. Non sei, un mundo de cousas que xa coñecedes, non? Publica, por exemplo, en Nós o ensaio dun programa para o estudio da literatura popular galega, e aquí di claramente: a alma galega na literatura popular é un tema doado para tratar líricamente, mais imposible polo de agora de tratar cientificamente. El sabía que non había aquí, que non tiñamos os utensilios, non, como os tiñan en Alemania, por exemplo, onde nace realmente este espírito de herderiano, non, do Volksgeist, da esencia do ser humano, e, bueno, que se podía facer o que se podía, non se podía chegar a máis. Sabedes que xa nos anos 30 Risco amplía os seus estudos en Alemania, ali vai a estudiar precisamente folclore e etnografía, e el xa no Seminario de Estudios Galegos nos anos 20 promove estes monográficos tan importantes e tan interesantes como Santa María de Belle, ou que outros títulos, de Calvos de Randín, Terra de Melide, Santa Marta de Moreiras, con un grupo de xente no que casi sempre está el,
e se non está, ele é o director da sección no Seminario de Estudios Galegos, pois van polas parroquias a recoller o que poden. E aí sí xa, menos mal, recollen todo o que a xente lles conta, e aí xa hai contos maravillosos, xa hai contos de maxia, todo, hai refráns, hai as monografías, pois salváronse. Que sucedeu? Que, bueno, logo xa foi a Berlín, porque estas monografías son de antes do 30 e de despois do 30 tamén. O sea, que neses anos, entre o 23, que se crea o seminario, e o 34, son esas distintas monografías, algunhas, como a de Santa Marta de Moreiras, é un tocho enorme, outras son máis curtas, máis breves. E el dáse conta de que non sabe como tratar ese material, que ali está todo recollido, pero non hai un tratamento científico. En Alemania aprende, ve o primeiro catálogo de contos que se fixo, e o pobre estaba en alemán o catálogo, supoño que sí, que entendía alemán, e trae un catálogo para aquí, que se debeu perder. Porque sabemos que o trae, porque el despois fai un pequeno catálogo de contos seguindo ese modelo galego. El mesmo debeu de ver que non valía aquelo, porque que fixo el? Foi mirando o catálogo e dixo, este témolo. Entón, foi como reducindo de todos os contos que estaban ali, que eran contos realmente de Centro Europa, estaba feito en Helsinki. Entón, eran contos fineses e alemáns, nada máis, nese momento. Estou falando do primeiro catálogo de 1910. Eu non sei se chegou a coñecer o seguinte xa era de 1928, que era un pouco máis amplo, pero limitábase estaba en alemán e limitábase a este mundo, este mundo de Finlandia como centro e logo Alemania por ali. Ben, el quiso, entonces iba tachando, debeu ir tachando os que non tiñamos aquí, e quedou moi reducido dos que había ali e dos que tiñamos en Galicia. Que pasa? Que en Galicia tiñamos moitos máis, e que ali faltaban moitísimos máis por recoller, que era unha parte mínima do que había en Europa e en Galicia tamén. El non lle deu gustar, quedou aí sin publicar, e no ano 1970 publica o Filgueira. Debía ter unha copia no Museo de Pontevedra, ou el colleu na algún sitio e publicouna. Realmente é unha curiosidade, pero non vale para nada. Eu collina así con moito interés para ver, porque, bueno, ahora non vos vou explicar como está, non di nada, máis que aqueles contos están aquí. Pois sí, claro que están, pero dinos onde e como, eso xa non o puso. Ben, todo isto digo porque el tuvo moitísimo interés. Veo a guerra, sabedes todo o que pasou, cando el recupera xa a docencia, despois da guerra, sigue traballando, pero xa traballa un pouco con menos gana que antes, e o que fai é recoller dos alumnos, dos seus alumnos, os refráns que lle traen, que son todos estes, supoño que están aí, non? Que algúns din, recollido por fulanito en tal sitio, tal. Posiblemente foran. Sí. Sei que sí, que moitos, porque algúns que foron alumnos contaron eso, sí, que lles pedía e que o traía. E logo foi moi xeneroso porque puso esas coleccións que tiña el ao servicio de outros. Hai un grandísimo refraneiro que está sin publicar, non sei se oixedes falar dele, un tal Llopis, que era xeneral do... No, comandante. Comandante. Era comandante do exército, non era galego,
e recolectou moitísimo. Tamén lle pedía aos soldados que lle contasen refráns, e aí nós tuvemos acceso tamén para comprobar esa colección, e algúns di procedencia de risco, tomado de risco, é dicir, que risco lle debeu, xa están aquí, recollemos da colección de Llopis e metémonos, bueno, metémonos Xosé María aí. Supuñemos que sí. Logo hai unha incógnita grande de que Xosé María non falou, que si eses de Lobeira son de Xurxo e de Xaquín, de Lorenzo, ou é unha colección que fixo Risco indo ali a Lobeira. Ese é unha incógnita. Estuvemos no museo, miramos as cartas dos irmáns Lorenzo, e a letra non é. Hai unha letra de Risco que é clara. Si, hai unha parte neses manuscritos, refráns editos de Lobeira, parte están escritos coa letra de Vicente Risco, e a outra letra non a podemos identificar. Que pasou aí? Que alguén os transmitiu e que os foi copiando, ou que os non sabemos, pero sea o que sexa, bueno, el tiñaos a súa colección, e o Xaquín deixou tamén unha colección importante no museo, con todo o que deixou, que gran parte, bueno, gran parte, unha parte interesante, non sei se é todo gran ou non, porque iso non o estudiamos. Está publicado na colección do Moucho. Os máis novos non conocedera. Bueno, pois na colección do Moucho hai un refraneiro galego que é de Xaquín Lorenzo, e aí está parte da súa colección, porque eu, se iso comprobei, cos que están mecanografados no Museo do Pobo, e aparecen aí. Bueno, nada máis, e que máis decir, que bueno, o Risco seguro que tiña a idea de facer unha colección, de publicalo el, pero bueno, estaba desanimado por todo o que pasou na guerra, durante a guerra e despois da guerra, entón pois non debeu ter ánimo xa para publicar eso, e aí quedou. Entón temos que estar contentos de que eso non foi a basura, que se restaurou, se recuperou, e que temos esa colección aquí. E nada, para rematar, pois que estou encantada de que agora a xunta nesta do padroado pois este formada por xente tan nova, porque eu recordo as épocas de Arturo Lezcano, pobre xa ao principio moi entusiasta, pero xa era maior, eu tamén era maior, e moitos éramos maiores, e nada, entrar xente nova e sabia nova, e foi moi ben, e agora pois a presidenta estupenda, novísima, e os que estades aquí. Así que parabéns a todos vos, e a seguir traballando como ata agora. Si queredes alguma pregunta? Eu creo que o que dicíades de botar mau dos seus alumnos é máis que probable que fora así, porque é algo que fixo con certa frecuencia. Hai uns anos fixeramos unha exposición na escola, bueno, agora na facultade, e apareceron por ali de material de Risco. Algunas que foran alumnas e elas mesmas daban fe de que esa era unha práctica bastante habitual. Con respecto ás monografías que citares, aparte desas máis conhecidas, a de Terra de Melide e estas, fixo tamén unha sobre Allariz inconclusa. Sí? Sí, me deu a Antón Risco, eu lle pasei ao Luís, o sea que debe estar aquí pola casa, nunca se chegou a publicar. Ademais é moi curioso porque indica a metodoloxía de traballo que ele seguía. Son follas compartimentadas cos apartados que había que tratar en cada folla, e a mí me recordaba estes alumnos, casi sempre malos alumnos, que todos tivemos alguna vez,
de que copian as preguntas e deixan o espacio que calculan que lle pode facer falta para a resposta, pero a veces lle sobra moito espacio e outras veces non lle chega, non? Pois debe estar arriba na casa. Ai, pois buscade, porque... Non, teño demado, recordo perfectamente as cuadrículas que iba facendo para o posible contido a meter nese apartado. Algúns por falta de información supoño que quedaron en branco, outros lle quedaban pequeno, entón puña unha nota para que seguía no outro lado, cosas así. Bueno, anda por aí. Está evidentemente sin terminar, e lógicamente sin publicar. Si tiña contos, tiña refráns. No, alguna referencia sabía, pero máis que nada era descripción artística das zonas, non? Das por parroquias. Hai algunhas parroquias que están moi completas e hai outras, en cambio, que supoño que por falta de información están prácticamente en branco. Xa. Pues, a ver o hai. A ver o hai, pues moi ben. Ainda tendes material, non? Si, agora está xa casi todo inventariado, pero ainda falta por digitalizar. Pero bueno, a parte está feita. Pois... Estaba buscando cantos refráns había aquí de allí. 7. Que supongo que son difíciles. Eu xa lín xa, a verdade que o traballo que fixeche sobre as variantes me parece ímprobo. Porque hai algúns que aparecen un montón de variantes. Bueno, non xo pague, pero é complicado facer isto de establecer realmente as variantes, onde está o límite dunha variante con respecto a outra, se unha variante léxica ou fonética, é complicado. Tentei agrupalas un poquinho para, bueno, tamén un poquinho para a lectura, non? Para que, xa, por exemplo, todo o que hai sobre a Candeloria, non? Que hai 10 ou 7 ou 9, 10 variantes, para estar en todas xuntas aí, non? É complicado, pero o que máis difícil foi a clasificación temática. Isto foi moi curioso, porque facía unha e cando volví outra vez sobre o texto cambiaba. Volví a facer outra. E dixen, bueno, camino. Deixo estar. Vai así. Que te critiquen, bueno, xa corrixirás. Intentei aplicarlle unha clasificación moi interesante dun paremiólogo ruso, Baranov, que ten unha clasificación semántica moi completa, moi interesante, pero non dei feito, recoñezo, decir, isto estaba feito para o tesouro fraseolóxico ruso e non coincidían tampouco os campos e ao final decidí publicarlo así. Xa vos digo que hai algúns que non tiveron ningún problema por seren do ciclo do ano ou meteorolóxicos, pero outros si, outros non sabían. As cousas son conceptuais, que tes unha idea aí, pois... Mas o refrán sempre ten unha doble lectura, ou case sempre, non? Unha literal e outra metafórica, por exemplo, nos animais, non? Entón, pois ás veces é difícil, dúbidas. E é moi interesante que a recolleita esta que é feita por algo que comentabas ti antes, non? Porque se está perdendo o contexto. A maior parte deles teñen un contexto en ámbito rural, o ámbito rural está como está, entón a xente xa agora, moita xente agora ya que pode perde esas referencias, como isto non está recollido. Onte estuve lendo, por un traballo que estou facendo, un refrán, teño que incluílo, pero moita xente que o lea non o vai entender. Gando de pico non fixo dono rico. Sí. Claro, eso a xente que non sepa que son os pombais, que son estas as aves en xeral, que se tiñan na casa e tal, que a veces se tiñan máis por unha cuestión de prestixio que por unha cuestión económica, non? Non, os ovos, algúns. Bueno, sí, pero os pombais non, os pombais, eu estou convencido... Ai, como era o refrán? Non é ave de pico? Gando de pico non fai dono rico. Non fai o dono rico. Gando, en xeral. Gando, sí. Bueno, quer dicir, que eso alguén que non teña un coñecemento do contexto rural no que eso funcionaba, non lle di nada. É isto que queda certo, non? Por eso é tan importante que queden registrados e clasificados. Isto porque non, incluso nós, que queremos a veces revitalizalos, pero con quen falas? É o que che pasaba a ti. A quen yo dis, se non hai o contexto? Non se entende. Entón... Estou vendo aquí un pan de cego, pan do demo. E o de Lobeira xa miráramos
non sei se te acordas cando estuveran aquí de familiares de Schneider, Sí, que se anduvéramos mirando a posible vinculación que podía haber, porque tanto Xocas como Risco estiveran en contacto con Schneider, Schneider. sí. A ver, non lo podemos demostrar no material que hai, pero evidentemente no refrán de Lobeira, Editor de Lobeira, teñen que estar atrás, Xocas ten de máis que Sí, que foron moi amigos e traballaban xuntos, por lo tanto, ademais, bueno, parece que eran xenerosos e, bueno, pues leva ti isto e dábanse unhas cousas a outras, que feito no que hai de Autor Xaquín no museo, están moitos aquí, Si, tiña aquí o dato, estaba buscando. Sí, hai moitos que están repetidos aquí, bueno, que son os mesmos, que son os que falan outras partes de Galicia tamén, non? Con variantes, pero... Sí, sí. No material de Xocas no museo coinciden co que está aquí, co de Risco, 265 refráns que coinciden en Risco e en Xocas. Bueno, normal. Sobre todo con o caderno ese de Lobeira, collera o que non collera, está claro que é a terra deles, non? É así. Bueno, pois... Eu quería daros os parabéns tanto polo texto como polo traballo, polas intervencións que foron moi interesantes, e xa que me metestes nese cupo de xente nova, que eu creo que xa o fun, pero sempre resulta moi agradecer, e un pouco en relación con cousas que xa saíron aquí, e tamén como naide adolescente. Claro, somos conscientes de que aquí temos un tesouro, pero, e tamén dada a vosa experiencia docente, como transmitirlle iso a xente máis nova? Xa non digo só a sabiduría, senón o propio valor. Non, é moi difícil, non? Pero, a ver, primeiro, claro, como comentei, eu creo que a competencia fraseolóxica, é dicir, que o refrán ou que a locución este inserida na lingua, non espontánea de unha persoa, é dicir, como fai a xente bella, que che saca un refrán, unha locución, en calquera momento, non? Eso é moi difícil, é un longo percorrido, non? Eu creo que se pode facer, ao mellor, en estudos onde a motivación sexa moi grande, non? Por exemplo, eu dou clase en traducción, non? Entón, claro, eu digo que esa fraseoloxía é fundamental, non? A hora de traducirdes. Entón, isto tedes que coñecelo da mellor maneira posible para o voso labor, non? Profesional. Eu creo que o entenden. Cústalles, polo que comentamos aquí, non? A perda de referencia. Onte mesmo estaba explicándoles na clase unha idea fraseolóxica que era coller a engrada por o muiño dun, non? É dicir, mover a auga do muiño das levadas do muiño para proveito propio. Entón, claro, tiven que explicarle o que era unha engrada, logo despois todo o sistema de canalizacións por os muiños, as quendas que se facían para repartir a auga. Claro, hai que explicarle un contexto que xa non existe, porque a moenda agora é toda industrial. Non hai muiños, non hai agua para levar os muiños. Entón, tens que explicar un contexto moi amplo, mesmo para que comprendan unha unidade moi pequeniña, non? Pero eu son moi optimista con respecto aos meus alumnos, de verdade, sí. Eu creo que pouquinho a pouco se pode ir metendo isto, sí. Pero tamén certo sempre coa precaución de que a compilación e a recollida é fundamental, porque, malia eu ser moi optimista con o meu alumnado, non dubido de que isto se está perdendo, que se perde, non? E inserido tamén nas situacións sociolingüísticas do galego, que é unha situación complicada, non hai que ocultalo, non? Pero, bueno, eu son optimista, é dicir, en carreiras moi motivadas, podes, mira, isto é o seu traballo, tens que aprendelo e xa está. E no resto, pois, é máis complicado, porque o mundo desapareceu, e seguirá desaparecendo, cambian os referentes. Tamén na fraseoloxía tamén se innova, no discurso de entrada da Academia de Ferro no ano 96 aparecen varios exemplos de novas unidades fraseolóxicas. Por exemplo, unha moi simpática que comentaba, ir por erva para a bicicleta.
para dicirlle unha persoa que non moleste máis, non? Cando dicimos normalmente vai ver se chove, non? Vai por erva para a bicicleta. Bueno, pois iso é cousas novas, innovación na fraseoloxía, que tamén é parte do xenio da lingua, tamén está viva, non? Aquilo que se dicía moito de un Durán máis que un... Bollicao na porta do colexio. Que un bollicao na porta do colexio. Sí, destas, bueno, sí, novos referentes. Pois un bollicao é moi actual. Claro, un caramelo. Novos referentes da fraseoloxía. E claro, para recuperar a fraseoloxía tradicional hai que explicar moitas cousas. Claro, primeiro tens que explicar o léxico, logo o contexto, e logo dicir, bueno, isto valemos para tal cousa. Borrón, ademais, hai moita interferencia da fraseoloxía castelá tamén. Dicir, a xente nova e non tan nova... Borrón e cuenta nova. Claro, borrón e cuenta nova. O cardeu queimouse. Entón, bueno, hai que explicarles que nada de borrón e conta nova, nin cuenta nova, o cardeu queimouse, non? Cardeu deixo estar e pasamos a outra cousa. Pero podes fazer, eu son optimista, sí. Bueno, eu non son optimista, creo que é moi difícil. Claro, se partimos de xente concienciada, primeiro hai que salvar a lingua, como sexa, e non unha vez que a xente se conciencia de que hai que falar a lingua, porque senón que se perde, que é un patrimonio como a Catedral de Santiago, pois entón aí, unha vez chegado aí, sí, vamos a enriquecela. Entón vamos a enriquecela a base de refráns que nos digan algo hoxe, porque se tens que explicar o da canle do muiño e da engroba e todo eso, non pode ser, a lingua é moito máis activa, entón ten que ser refráns, pois, en lugar de muiño, pois falar dunha cafetería ou dunha cousa así, con un sentido, debería que ser creativos. É moi curioso, por exemplo, claro, aquí temos o problema do galego e do castelán, que están aí interferíndose. Contos galegos que levaron os nosos emigrantes a América, teño experiencia esa, non sei en Europa, pero que levaron a Argentina. Agora devolvenmos a min, bueno, algúns, non todos, pero contáronme xente da miña idade que xa naceu na Argentina, pero de familia de pais galegos, contaron os mesmos contos en castelán. En lugar dun cuberto que había, que no conto galego, pois había un garaje en Argentina ou outra cousa, non? E xa, ou unha tenda de tal cousa. E preguntei, que vos contou estes contos? A mi mamá. Me contou mi mamá que era de Lugo. É curioso como o universo que levaron de aquí os galegos, claro, van a un sitio onde fala castelán, adátano a ese mundo e contan os fillos xa adaptado. Que pena que non lle contara en galego, que nos chegaban a nós, bueno, con esas innovacións que serían boas, pero o galego non innova, non hai o mesmo, non sei ese fenómeno se se dá en catalán, non? Que é posible que sí. É dicir, que os contos antigos, os contos vellos, se reactualicen, porque, bueno, os nenos, pois xa saben, e eu contáballe o do lobo e as ovellas, e ainda tiñan a sorte de ver ovellas ali en Nigrán, e sabían que eran as ovellas, e o lobo non sabían, pero, bueno, polas fotos xa sabían que era un bicho malo. Entón ese conto entendíano, pero xa outro tipo de contos que falaban do monte ou non sei que e tal, xa lle costaba, tiñas que explicarle ou preguntaban, o Martiño preguntei, iso que é? E como é? E claro, se tens que estar sempre parándote aí, o bonito sería que se reactualizase, como fixeron en Argentina con algúns, non sei, foi unha percepción que eu tuve cando vin que me chegaba, porque digo, bueno, a ver se recordades algo do que vos contaron os vosos pais. Pois este, e non traíamos en castelán. Pero hai moito refrán que non necesita actualización, está actualizado.
o que comentei, pan encetado non ten torna, pode valer para explicarlle a alguén ou para explicar en xeral que non podes publicar en Twitter algo e logo non esperar unha consecuencia, non? Vale para eso, vale para unha acción moderna, digamos así. Se empezas algo, Eso sí, non bueno. podes volver atrás, non? Hai moito refrán deste tipo, non? Creo que se pode facer, non? Na arca aberta o xusto peca. Isto vale para agora. Hai que explicarlle que é unha arca. Bueno. E o do pan tamén, que non é o mismo unha barra de pan con pan grande que si cando se empezaba despois si que xa había que seguir, si non Se cava, sí. Claro, bueno, Iso tamén ten... sí. É que, ao final, os refráns, sobre todo, son pílulas de sabiduría condensada, non? Que sirven para dicir con poucas palabras algo que explicado de outro xeito levaría o seu tempo. E é unha forma de economía lingüística, é unha forma de aforrar. Total. Pero claro, se se perde o contexto, entón, se temos que explicar o contexto, ao final non aforramos nada, pode ser ainda peor, claro. Sí. Eu creo que aí é onde está o problema ao que se refería a Celia, de como lle pode chegar a xente nova a isto, que a utilización de refráns, expresión deste tipo, cargadas de sabiduría, pois poden estar perfectamente válidas, pero claro, sempre cando se saiba... Sí, moi difícil, porque además eu trataba de utilizarlas tamén na casa, pero tamén a mí me consta, que son xa maior, porque eu criei en Santiago, bueno, e vivía nun medio galego falante, que sí que oía moitos refráns, e os que oía na casa, pois algúns quedaronme, pero cantos se perderon, o sea que, e agora revitalizalos é moi difícil. Sí, pero non podemos deixar, é dicir, como pensarmos que é moi difícil recuperar isto ou que non teñen valor, ou que non valen para a vida moderna non quer dicir que teñamos que esquecer isto e non ensinalo ou non presentarlo a xente nova, non? Non, claro, pero que se actualicen e que se revitalicen, eso xa é problemático, é dicir que, bueno, a ver, pero non... Había que, bueno, se eu gobernase na Xunta, cambiaría cousas, sabes? Pero, claro, non é así. Entón, estamos a ver. Tampouco terías que facer un gran esforzo. Sí, a verdade é que... aunque sea, yo había unha rebelión, pero creo que non. Non, incluso... Bueno, mira, non hai que poner exemplos porque cada un somos como somos, pero mira, os cataláns quen está ahora todo coas bandeiras da independencia? Os inmigrantes que foron para ali. É dicir que, ao final, donde comes, donde paces, naces. Entón, pois, bueno, pero é así, é o noso mellor destino. Facemos os que queremos ou que temos un pouco de militancia, facemos o que podemos e facemos, creo que moito esforzo. E hai que seguir facendo, claro. Claro, sobre todo o que ti comentabas, dicir, traballar moito con xente nova, dicir, sobre todo... É moi loable, pero... Bueno, isto, evidente, para min é importante, non? Pero importante é, sobre todo, o feito de manteren a lingua, ou adquiriren a lingua. Son a xente nova, o edificio, as borrallas. Entón, non sei se o teu neno ou nena estaban falando. É galego falante? A ver, a miña filla é galego falante desde que empezou a falar, pero é certo que, a pesar de nacer no 2005, en termos biográficos nosos, 5 minutos, a experiencia no sistema educativo foi absolutamente desgaleguizadora. Claro. E iso nunha nena que tiña todo a favor a prol do galego. Hoxe, non fala galego, sobre todo en certos ambientes ou con certas persoas con certa naturalidade, pero adaptándose aos distintos contextos, porque non... Aquela nena que entrou con 3 anos galego falante non existiu máis. Está claro, está Ahora claro. é peor. Sí, cada vez... E iso pasa aos meus netos, as miñas fillas manteñen e mantiveron e chegou aos netos. E os netos falan, pero claro, falan na casa e así, pero xa nos institutos cada vez nada. E que se non és militante e te impós, pois non
é moi difícil, eu vexo... Outro día Isto é un dato. que falabades do Twitter, se fixo viral as imaxes de Moraima nas redes, o pai o que conta, a nena fala galego, pero xa de que empezou na guardería está empezando a deixar, a deixar. É que o medio conta moitísimo, é fundamental. Incluso podo decir que eu me galeguicei, a pesar de ter a familia galego falante, pero no, tú non hables, que tú eres de la ciudad, de niña, tú non hables así, tú tienes que hablar castellano. Entón, eu criei-me nese mundo e galeguiceime pola contorna, porque o medio, cando eu estudiaba, era que, se querías amar a Galicia e ser próxica, tiñas que meterte no mundo do galego. E iso era así, se agora houbera pues, ese ambiente onde estas novas xeracións se poderan meter, pois poderían tirar para arriba, non sei. Non sei porque, claro, agora temos moi en contra todas as redes estas electrónicas e telemáticas. Sí, o que ten que ver unha política lingüística seria. Claro, o que pasa que eu creo que o dixeches ti antes no sentido de que ao fin, eso non deixa de ser unha ferramenta como calquera outra que pode ir nun sentido ou noutro en función do impulso que teña detrás, porque se houbera unha vontade política, pois claro que as cousas serían de outra maneira, é dicir, pois como calquera cousa na vida, non? Pode utilizar para facer cousas boas, para divulgar cultura, para o contrario, para hostigar a xente, e coa lingua pasa igual. Se nos tiveramos unha lingua naturalizada dun país normalizado, pois, lógicamente, hoxe en día, a presenza do galego neses medios sería moito maior do que é. Pero non é, a ferramenta intrínsecamente non ten mal ningún, nin perversidade ningún. O que pasa que, neste contexto que acabamos de describir en termos biográficos respecto a miña filla que ten 16 anos que os acaba de facer, con todo a favor, con a familia que podía dotar de medios materiais e de recursos culturais na lingua, e desde que puxo o pé no colexio cambiou totalmente, pues claro, ese é o contexto sociopolítico e iso determina, pero bueno, de todas formas, se ninguén máis quere preguntar nin dice nada, a min para rematar, ademais de darvos as gracias, si que quero dicir que tamén non sei se optimista ou pesimista, porque as cousas son como son, pero desde logo todas as cousas que fagamos, algo quero creer que algo tamén imos sementando, non? E algo imos facendo, tamén pois damos exemplo nese sentido, pois, actos como este, quero creer que tamén contribúen a isto e traballos como este que hoxe presentamos por fin aquí na sede da Fundación Vicente Risco Gallariz, que por certo, aparte de todo o traballo voso que hai aí detrás, tamén froito como tantas cousas boas da colaboración, en este caso pois tamén tanto co Museo do Pobo Galego como coa Editorial Galaxia, algo que a nosa Fundación tamén nos gusta pois, reivindicar, non? Porque creemos que sós se pode moitas veces moi pouco, pero coa suma de outros, persoas individuais, institucións, administracións, empresas e asociacións e todo tipo, pois, podemos chegar moito máis longe. E ademais que se dá a feliz coincidencia que o presentamos hoxe, que é a data do aniversario do nacemento de Vicente Risco, que tal día como hoxe, hai 137 anos, pois vía a luz na Rúa da Paz, non? E tamén me alegro que nesta feliz coincidencia presentemos este libro que ten tanto que ver con él, non só por ese traballo que recolleu, senón por esa filosofía inspiradora, non? Do popular, a que vos fixeste reiteradamente mención, e porque podamos contar coa vosa presenza. Así que moitas grazas, Xosé María, moitas grazas, Camiño, e lóxicamente moitas grazas a vos por acompañarnos.